era visto. O afer de Elvira. Onde vas tan arreglada, Elvira? Vou a Santa Comba por desodorante. Vamos a ver, se ainda non hai ni 6 meses que o compramos, ten que durar polo menos ano e medio. Nesta casa tampouco nunca fomos tanto de potingues. Fala por ti, E ademais, máis vale que sobre que falte. Veña, ata logo. Dun tempo esta parte, Elvira vai moito a Santa Comba. Comprar cousas innecesarias e prescindibles como desodorizantes. Nin que fósemos suecos ou noruegos ou esa raza toda do Índico. O caralla que vai moi arreglada e moi guapa. Cousas de Elvira. Mulleres. Veña, acabade, que teño que marchar, Aló? Teño que ir a Santa Comba a mercar aceite. Aceite? Non se compraxe 4 botellas o outro día, ainda. Xa, pero daqui o de Santa Comba é moito mellor, que ten moito máis omega 3, fósforo, vitamina A, C, todas estas vitaminas que necesita Kevin para a memoria. Moi ben, sí. Pois mira, eu xa de paso xa vou contigo. Non, vou eu soa, vou eu soa. E logo fará falta que veas tan arreglada por aceite. Home, Monchiño, hai que ter un pouco de dignidade, hai que sair arranxado cando vai un ao pueblo e poñerse un pouco elegante. Marcho. Nene, a ti todo isto non che parece algo raro? Sí que me parece, porque eu non preciso nada disso do que di mamá. Eu non necesito fósforo, nin calcio, nin todas esas cosas que di mamá que ten o aceite. Eu tiño unha memoria a prova de bomba, sí. Sabes que non puxeches camisa, non? Oi, va! Pois pasou o mesmo onte cos pantalóns. Que tonto. Que faz, Elvira? Nada. Cousas miñas, é a miña vida e non te importa. Ai, que cosas. Que? Nada, home, que é para min. Ala, veña, a dormir que mañá hai que madrugar que quero ir a Santa Comba a comprar unha tostadora. Unha tostadora? Pero se xa temos unha tostadora, Elvira, e ainda compramos un mes pasado. Ai, xa é así, non? Xa é así. Que responsabilidade, Que é isto? Que país é isto? Unha casa con unha soa tostadora. Pásalle algo a ese que facemos, Monche? Que facemos? Que andamos, Moncho, papando moscas? Don Anselmo, eu queríalle comentar unha cousiña un pouco importante. É algo que lle pasa ao amigo dun amigo meu. E quería pedirlle consello. Pro amigo, claro. Moncho, xa sabes ti que eu non dou consellos gratis. Claro. Trátase dun asunto de mulleres, Bueno, tranquilo. A fin de contas somos amigos. Dime. Verá, Sí. a muller do amigo, do meu amigo, non fai máis que ir a Santa Comba. Santo ceo, Santa Comba. Pois sí que empezamos ben, Santa Comba. Toda arreglada. Calquera cousa é unha excusa para ir. Xa. E vai todos os días. Mal, Moncho, mal. O teu amigo xa pode dar o matrimonio por perdido. Santa Comba está chea de gigolós. Rapaces especializados na seducción de mulleres maduras pero atractivas que están aburridas un pouco do matrimonio. Ai, a Santa Comba, precisamente. Santa Comba é un antro de perdición e de seducción para as mulleres casadas, Moncho. Mal. Que tan exagerado foi sempre don Anselmo para estas cousas. Non será para tanto, conto, digo eu. Don Anselmo vai desperto, pero non ten nin puñetera idea. Busca. Se unha muller vai arreglada a Santa Comba, unha muller felizmente casada, faino porque si é punto. Non quer dicir que vai a deixar o home, nin nada deso. Pero vamos a ver, Moncho, se a Santa Comba está chea de ligos profesionais, son uns cracks que non deixan pasar un home. Que saberás, ti, home, que non ten nin idea da vida. Como que saberás? Claro que sei que en Santa Comba están os máis expertos e mellores ligos do mundo, estou cho dicir. Pero non fales do que non sabes. Bueno, payaso. Boas. Moncho, a que non sabes a quen acabo de ver moi ben acompañado na cafetería Luxor de Santa Comba? A tú, Elvira.
Sí, estaba ali con un tipo, non lle vin a cara, pero tiña unha planta de playboy que nin Dios. Ahora, estes días lle moi feliz, non facía máis que iso de todo tipo, pero feliz de todo. Aquela estar falando de Elvira, da muller de Moncho, claro. Caramba, Moncho. Deixo cho crudo, machín. Sí, Moncho, pois que está en razón, en Santa Comba. É con un tipo con pinta de gran seductor. Un consello. Vai sacando as cousas da túa casa. E agora ven o peor. A ver quen queda con él. Que quede ela, millón, que quede ela. Sabes, porque o Kevin non dá máis que disgustos. E o peor de todo, quen queda que rebarbador. Se non chegades a acordo, compro cheo. Que son teu amigo. Doíame. Doíame na alma, pero tiña razón. Nunha cafetería. Ainda se fose un bar ou unha taberna, a taberna vas beber, pero unha cafetería é un sitio limpo, con espellos, que cheira ben. E tomando té, amigos. Cafetería e té. A combinación perfecta, a Champions League do ligoteo. Vou falar con Kevin, a ver se nota algo. Nené, mira unha cousiña. Que? Ti estes días ves a túa nai diferente? Sí, vexo a super contenta, está sempre super divertida, moi faladora, sempre con de moi bo humor, a verdade que sempre está así, veña dicindo algunha cousa bonita para min. Vexo, e sabes por qué? Porque a vexo super feliz. Vale, xa está, xo cullín. É que parece unha muller nova, a verdade, que sempre está aí, veña de bo humor, radiante, simpática. Pero xa vale. Mire, pero que aparte está sempre, veña dicindo sempre llega unha palabra boa para dicirte, sempre está aí, veña porque queiras e sempre xorrindo. Tiña que facer algo. Isto non podía seguir así. Xa sei que o de espiar non está ben, non está bonito, pero seguí ata Santa Comba. Mira, ali está a vela, na cafetería, tomando un té. Está claro que ten algo co tipo ese. Dios, e diredes vos, como era el? Que elegante, amigos. Un gran galán, un seductor, un tipo de telenovela. O tipo máis guapo e elegante que vin na miña vida. Ata lle saquei unha foto e todo. Mirade. Poste poñer patas para arriba, pero con este tipo ti non podes competir, Moncho. Mira pa ele, que cara de listo ten. Parece un científico, cabrón. Este tipo xoga noutra liga, Moncho. Isto é Champions League dos guapos. Nada de cousa máis guapa de home. É o mesmo que vin eu. O típico tipo que lle gusta as mulleres. Espera, a ver si lle saco parecido con alguén. Non, con ninguén. No, a mí nin remotamente se me parece a ninguén de por aquí. Este tipo os teñe que vir de fora. Como se rían, E ese que o estaban pasando ben, que eran felices. Mira, ti porque quería ir a condenala todos os días a Santa Comba, a todas horas. Pero xa sei o que teño que facer. Ou falar seriamente con ela. Deixa estar. Bebe, coño, bebe. Eu non máis que quero o mellor para Elvira. Non máis que quero a súa felicidade. Está claro que con ese tipo, con esas guaperas, vai ser a muller máis feliz do mundo. É que eu son un morto de fame, home. Son un ninguén. Non podo facer nada contra ele. Teño que admitir a súa superioridade. Chapó, amigo. Elvira. Que? A miña querida Elviriña. Partiches o corazón. Pero tes que voar, miña rula querida. Tes que voar. Tes que ser feliz e deixar atrás este matrimonio. Pero que dis? Nada, Elvira, por favor, non fales. Non fales. Chegou o momento de que sexas feliz. De que busques unha nova vida. De corazón che desexo que che vaya ben. Eu non podo impedilo. Monchiño, non sei de que estás falando, meu rei. Sabes tal, non finxas. Vinche con ese home en Santa Comba, Elvira. Home, que digo home? O mazo, guapo, inteligente. Que podo facer eu ao seu lado? Nada. Claro, víchesme con Arturo, pai. Ai, Arturo, chamas Arturo. Sí, non podo facer nada contra ele. Arturo é meu amigo, Moncho. Xa, amigo, agora chamanlle así. É un amigo tan guapo, non? A ver, temos moitas cousas en común. Pois, eu podolle falar das miñas cousas, podolle falar de Ramona, podolle falar de Carmucha. Bueno, mira, non sabe as cousas que vive Carmucha, que tan simpático é. Ves? É a túa media laranxa. Estades feitos un pro outro. Moncho, Arturo é gay. Xa, ainda peor. Seguro que ten estudos, como todos os gays. Ai, Monchiño, Arturo está casado con outro home. Entendo. Coñecino un día no mercado de Santa Comba e fixémonos moi amigos porque temos moitas cousas en común. Vamos de compras xuntos. Entón non está desviado. Non
Home, por favor. Ele está casado con un tipo encantador. Mira, fan un matrimonio tan unido, tan compenetrado. Mira, teño unha foto do marido, mira para aquí. Mira que tipo máis simpático. Tan salados son. Pues mira, pai, que home máis guapo, Un pinta de inteligente, sí, señor. Veselle espelido. E a que o digas? Home, non sei, eu non se vos a mí tal gen. A ver. Para nada. No, a mí non se me parece ninguén que eu coñeza tampouco, Mira, pai, con mazo, Ten pinta de machote, cara. Non ten un aquel con mango. Mango? Sin bigote. Ese era o irmán. Moncho Panadeiro. Onta noite, Paco Panadeiro rompeu a man por 7 sitios xogando a tútena de Puscas. Anda, carallo, Sentime un pouco responsable porque Paco é a miña parella e eu fun o que o animei a arrastrar con contundencia. Claro, agora toulle botando unha man no reparto do pan. E non sabedes lo que tal é iso. Unha maravilla, Elvira. Como te diré eu, a mellor noite da miña vida. Sacando as que temos tido máis ti que, cuidado, o teu pau, miña variada, pim, pam, pum. Pero fuches traballar con el. Precisamente, Que choio teñen os panadeiros. Unha bendición, Para poder facer o pan. Por Dios, Estás ali, bueno, botas un conto, botalle unha partida, mandalle un carajillo, pero o que ven despois, O reparto. A ruta. Chámase ruta, Elvira, ruta. Mira, vas de casa en casa, repártelo o pan, conduces como che dá a gana porque tes preferencia total. Como se foses unha ambulancia. Pero en vez de sirena, tes un claxon tipo cucaracha. Papapapara, tararararara. É a primeira vez na vida que te escoito falar ben dun traballo. Porque non é un traballo, É como un parque de atraccións. Conduces a todo meter. Saúdas por aí a todos os veciños, porque ollo como che recibes a xentiña. Como se fora o médico de urgencias. Un respeto, un cariño, unha amabilidade. Monchiño, ti fuches desta vez, pero xa non volves, non? Error! Aí está outra parte boa da cuestión. Paco vai estar debaixo un mes e ofrecíme a facerlle o traballo. Moncho, xa empezamos. Por favor, non empecemos que nos coñecemos, Nos coñecemos de que? Que te obsesionas, Moncho, obsesionaste cas cousas e despois que nas paga ao final. Pago a seu. Que tan maniática pode chegar a ser Elvira co tema das obsesións. Pero que vai terá a ela que me gusta repartir o pan por lameiro adiante? É como ir de carallada noite tras noite, mi home. Cando se fai o pan, tute e Radio Galega. Marcial Mouzo todo meter, todo ello acompañado de chupitos. Eu xe voles. Home, claro, xa me tarda. A verdade é que non sabedes que ben se dá a conducir ca saída do sol, Cruzaste cos borrachos, cos rapaces que van pa escola. E saúdanche todos, Eu respondo co meu claxon. Para. Entón terás que deixar o traballo na nave, non? Que va, jamás. Home, son perfectamente incompatibles. Un é polo día e outro pola noite, non hai fallo. Pero terás que dormir, digo eu. Pa que? Pa que, Dormir está sobrevalorado, home, por favor. Cando dormín eu? Chéjame ben os sábados. Cando fun eu de dormir? Cando? Lume! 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 Luce Moncho, lume! Lume! ¿Qué? La cazán. Ustedes seguro que llevé o chiste, pero sentí un infarto a pique de caramelo. Estabas durmiendo, Moncho. Durmiendo en horas de traballo. Agora, na vida normal, chegaría unha bronca de carallo. Pero no mundo feliz dos panadeiros estas cousas non pasan. Todo ten amaño. Por suposto, don Anselmo, non hai problema ningún. Unha baguete diaria para a súa nai, unha bola para vostede e, como non, surtido de croissants de chocolate e napolitanas todos os días. É gratis, Moncho, gratis. Non pensarás que che vou pagar o pan. Home, por favor, don Anselmo, ata tá mal que o diga, home. E así fun tecendo relacións por todo o lameiro. Eu, que sempre fun Moncho de Elvira, estaba empezando a converterme en Moncho, o panadeiro. Que ilusión ver esas cariñas da xente cando chegabas a un fogar ca furgoneta. Aí tes a teu pai. Guai, bollería industrial. Como as galletas Kevin. Hola, familia! Hola, nené, veña, gracias saturadas a tutti pleno. Guai, gracias, mamá.
ti estiveches bebendo? Tanto ten, Elvira, por favor, En toda a gloriosa historia da Guardia Civil ainda non se sabe que pararan un panadeiro por nada, por favor. Nós somos intocables, somos como as ambulancias dos minusválidos. Que iso dache licenza para andar peneque? Peneque de nada, peneque de que, por favor, son 4 cafés con gotas para sobrellevar la noche, Elvira, por favor, como din os amigos da radio. Claro que sí. É que, mira o que che trouxen para ti, Pan tostado. Legítimo. Eu quero unha bola, non quero esta merda. E ti para, que ainda che vai dar algo. Porco, mira por aí. E diredes vos, por que leva a bollería industrial e non o pan de toda a vida? Porque neste mundo, amigos, neste mundo todo, absolutamente todo, ata o perfecto universo dun panadeiro pode ser mellorado. Eu fíxeno. Toma, busca o pedido, esqueceu un alborán. Non me fai falta, tira con el. Vale. Ai, amigos, a vida do panadeiro nada máis que ten unha pega. Que digo ten? Tiña unha pega. E calera? A de facer pan. Mira que listo es. Tamén a vida do taberneiro só ten unha pega. A de botar todo o día detrás da barra aí, sacrificándose. Non é o mesmo, Pusquiñas, por favor, faltaría máis. Mira, xa hai exemplos, dese tipo de melloras no mundo laboral. Aí tes Salino. Carteiro, sí, pero maldita carta repartiu na súa vida. Iso é certo, Mano, son un precursor. Xento que quere vivir o rito do panadeiro, Esa furgoneta branca, ese claso un mañanero que anuncia a chegada do pan ás casas. Facer pan, deixar de facelo, ese é o de menos. Sí, se non o faz, de onde sacas o pan? Bueno, Nino, por favor, home, por favor, outra cousa non, pero hai pan a tomar polo saco por aí adiante. Hasta nas gasolineiras hai pan. Esta bollería industrial caducada está moi ben de prezo, prácticamente regalada. O que? Non atopas bollería a mellor prezo, Aí o tes. Ano. Sí, señor. Só lleves un fallo, por poñer unha pega, Se cadra Paco non lle gusta o teu novo sistema. Vete que sabe. Por que dis que non lle vai gustar a Paco? Pero que tan antiquismiquis eres, Lino, a recaraño. A verdade é que a Paco non lle comentei nada do meu novo sistema de reparto. Eu que sei, ainda segue de baixa, xa non ven nin polo forno, pa que vou molestar, O malo é que en Lameiro todo se sabe. Chiquitín, estudiando, Toma, mira, habituallamento de primeira. Veo Paco que quería falar contigo para non sei que está aí detrás esperando por ti, vale? Sabes que? Ha de querer felicitarme polo meu vou facer. Ala, merenda que estás quedando nos osos. Traíache un regalo. Un bate de béisbol super guapo, Home, Paco, que tal, home? Como vai todo, ben? Paco, que tes aí? Paco, no, Paco, por favor, Paco, no! Como se puxo o tipo? Así é todo que tan inmobilista é a raza dos panadeiros. Non hai maneira de que avancen, burriños. Mira que podían ter o ceo na terra, con ese horario maravilloso que teñen, e nada. É boa verdade que Deus dalle dentes a quen ten furgoneta. Era visto. Ai, eu quedaría por media boliña. Sí, ainda que fose de 3 días, caracho. Tío, pero qué tontería decides. ¿Cómo dices preferir un pan normal a esta maravilla? Ay, mira. Kevin, ti telo palagar estragado por tanto botellón que levas papado. Moncho, non pensas que xa o mellor que... Veriña, non, nada. Estamos na lista negra do sindicato de panadeiros, oíches? Nada, eso é imposible, eso... Ti non sabes como é esa xente, Rite ti dos estibadores do porto de Nova York, téñeno todo controlado, carai. Mira, se queremos comer pan do día, temos que cruzar a fronteira, pero... Eso, mira, valle dando ao pan tostado, a ver se nos vamos a fazer... Arde sobrequeimado. Un científico do CSIC foi ao colexio de Kevin falar da problemática dos incendios. E contra todo pronóstico, o meu tuzariño chupou como unha esponxa todo canto ali escoitou. Agora non fala de outra cousa. Hai xente que está queimando os montes a posta. Quen contaba? E vos sabedes canto o Monte Ardeo nos últimos 50 anos? Non. Vos sabedes canto o Monte Ardeo en Galicia nos últimos 50 anos? Que non. Pois ardeu tanto monte como a superficie ocupa toda Galicia. E vos sabedes canto a superficie ocupa toda Galicia? Non, Kevin, non. Pois mira, ocupa 29.574 kilómetros cadrados, Quietos aí, que a cousa ainda vai a máis. Si o... Mira, hai sitios que non pararon de dar
arder nunca, que está sempre Aí está reducido. razón, aí está razón. Por exemplo, os fogóns de parrillada la chacarita, que levan prendidos 30 anos ininterrumpidamente facendo churrasco a todo meter. Pero que vos pasa, home? Pero vos non hai por gracia que estén ardendo os montes de Galicia ou que? Cala a boca, pañero, cala a boca, mira. Toma 20 euros, e arranca para o botellón. Oíste, e se calas un pouco a boca. Pesado. Que pensas? Pero que pensas ti? Que vas mercar o meu silencio? Pensas eso? Que vas mercar o meu silencio? Venga, home, va... Feixistas, que sodes? Eu non son feixistas. Meu ranchín. Por unha vez que aprende algo na escola e nós burlándonos dele. Vai falar con el, anda. Veña. O carto levounos. Home. E alá fun, falar co caprichoso do meu fillo. Que, campeón? Déxame en paz, Fai un favor. A ver, nené, a ver. Mira, está ben que te preocupes polas miserias do país. Non sabes lo contento que estou porque por fin aprendeches algo na escola. Largas datos que pareces un ministro, mi home. Pero mira, comprende que esteamos algo aburridos do conto do lume, non? O investigador do CSIC dixonos que fósemos a casa a contar aos nosos pais o que nos dixo, para conciencialos co problema. Pero que non fai falta, Tu a nai máis eu xa estamos moi concienciados coa problemática do lume e dos incendios. Ai, sí, claro, concienciadísimos, moi concienciadísimos estades, claro que sí, igual que mamá o ano pasado cando foi queimar o Monte da Pereira, verdad? Che, eso foi un accidente, Eu fui ao monte porque Carmucha moveu os marcos da finca da avoa e claro, unha vez que estaba ali, aquilo estaba todo ao monte, dixo, voulle chantar algo de lume para limpar un pouco, para despejar, o típico paselle a calquera. Claro, paselle a calquera, que esté concienciadísimo como a ti, verdad? Que queimou o ano pasado os pinos de área recreativa con medidas a las castañas, ¿no? Outro accidente. Quen contaba que nun día de tanta calor se ia levantar aquel nordés que levou as faíscas todas a lo loco? Ai, sí, claro, pero como non che chegaba cos pinos que había, como estás super concienciado, verdad? Non che chegou cos pinos que tiveche que queimar o bonsai, Entra má ganas de chorar cando me acordo daquela árbore bonsai. 40 anos medrando nunha maceta para morrer calcinada nuns minutos de nada. O de medrar é un falar, Era así. Eu pobre, Hirohito. Pois imagínate como me sinto eu cada vez que arde unha carballera centenaria e se perde toda a diversión. Non, espera. No, pérdese toda a biodiversidade dun ecosistema. E todo por culpa do lume. Está ben. Abrichemos os ollos. Mira, vouche apoiar nesta cruzada túa contra o lume ao 100%. De verdade? Sí, nené, sí, mira, imos ir casa por casa, falándolle á xente, Pero nada de estatísticas nin porcentaxes, que todo eso está moi desprestixiado por culpa dos políticos e dos comentaristas deportivos. Vale, pero como lle explico a xente o problema, Enfoque humano, nené, enfoque humano. Tens que chegarlle á xente, tens que tocarlle a freba sensible como fixaches comigo, cando me falaches da morte do bonsai Hirohito por culpa dunha neglixencia miña. Pero claro, como non lle doi a todo o mundo no mesmo sitio, había que personalizar os discursos. Por exemplo, don Anselmo, onde ten a freba sensible? No peto. ¡Qué barbaridade! Estás seguro que estas son as cifras? Sí, completamente seguro. Isto foi o que gastamos o ano pasado por culpa dos incendios. E pagámoslo todo cos nosos impostos. ¡Qué disparate! Bombeiros, helicópteros, recuperación do hábitat... Temos que protestar contra este despilfarro de medios. Home, outra opción sería de deixar de queimar o monte, para non facer tanto gasto en medios. Xa. Vale. Para gustos. A outros hai que atacarlles directamente nos seus medos máis íntimos. Como a Lino, por exemplo, que é hipocondríaco perdido. Si, mola moitísimo, que fagas as túas barbacoas estilo americano, pero tens que ter moitísimo tino de non queimar o monte do lado, Lino? Ser de que arde, Kevin. Eu non teño culpa de que Marcial teña súa finca sin rozar, que tan que parece a selva de Tarzán, carallo. Mire que se arde o monte do lado, imos ter que respirar todas as sustancias cancerígenas que desprende o lume. Non me asustes, Kevin. De que sustancias cancerígenas me falas? Do benzopireno, por exemplo. O benzopireno que, ademais de acabar no aire, pode quedar na cinza e despois acabar nos embalses e na auga que bebes. Moncho, sigue ti co criollo, anda, que se me estou mareando co fume da barbacoa.
Por sorte, hai xente menos complicada. A eses chega con avisalos do perigo e punto. Estarme dicindo que se me pillan queimando monte, pódenme levar preso. Sí. Carai, pois agradezo que mo digas, que non o sabía. Mira ti no que se mete. Pero outros son ben máis revirados. Con dicirvos que Kevin tivo que apuntarse á catequese para razonar con dona Hortensia. Estáslle chamando destrutor ao lume. Acaso non sabes que cando Deus lle apareceu a Moisés fixo adoptando a forma dunha xesta ardendo de lume sagrado? Esa película vineo, Os 10 viramentos. Cala a boca, Moncho, que estamos falando de teoloxía. Xa, pero Deus manifestouselle a Moisés na forma dun lume sagrado cheo de bondade, pero que non consume a xesta. Pero a cólera divina tamén se manifestou aos homens para castigar os habitantes de Sodoma e Gomorra polos seus excesos e a súa soberbia. Oh, que argumentación máis prístina. Tuxé! Moncho, tes que mandar ao neno á Universidade Pontificia. Primeiro que saco o graduado, depois xa veremos. E o resto da xente de Lameiro chega con facerlles ver o mal que fan os incendios e punto. E dirás, a mí que me importa o dos incendios se o meu son as troitas? Verdad que pensas eso? Pois que saibas que os incendios matan as miñocas, os saitós, as ras, todo iso que comen as troitas. Ademais, as cinzas contaminan moitísimo e morren todas as troitas. Non te mates, nené, non te mates, que aquí maldita troita hai. A última troita que se viu é da época dos dinosaurios, alá polo século XIX. E ven pa aquí pa escapar da muller, que se non teno todo o día limpando o fallado. Total, que a cruzada de Kevin foi un éxito tan redondo que cando houve o primeiro conato de incendio do ano, aí no vertedoiro ilegal alternativo ao Punto Limpo, todo o Lameiro reaccionou conxuntamente para apagar o lume. A causa do incendio foi que facía moita calor e ali na zona do vertedoiro hai cristais, produtos inflamables... Esa é a túa teoría, pero para min foron os da choupana. Sí, eu estou feliz, claro que sí. O mellor que podemos facer é coller unhas teas prendidas e ir á choupana e queimarlles o concello. Pero, Puscas, pero por favor, pero non che dixen que non ves que te poden levar preso por andar prendendo lume? Sí, por prenderlle lumo ao monte, sí, pero non dixache nada de queimarlle o concello aos choupañentos, Onda xa de falar. Ollo por ollo. Veña, todos a queimar a choupana. Ninguén se pon de acordo sobre os motivos que ten a xente para causar incendios a posta. Vinganzas, motivos económicos, cambiar o uso do monte, tolos que andan na piromanía, pero aquí en Lameiro témolo claro, Aquí aproveitamos os incendios para ir montar disturbios á choupana. Tanto esforzo para nada. Ao final non conseguí convencer a xente do mal que fan os incendios. A min convencichesme, E se me convenciches a min que son un túzaro e un castrón, seguro que ha de haber xente por aí ca cabeza máis retellada que tamén che fixo caso. Ti crees? Sí, te confío en min, home, sí. E aquí remata esta comedia, amigos. Pero, por desgraza, o problema segue. E só de nós depende que os nosos montes deixen de arder. Así que, tomade nota. Era visto.